é a maior reserva científica de Galicia, con máis de 100.000 hectáreas de natureza protegida. As montañas de Ancares e Courel son o destino do proxecto de turismo científico que promove a Deputación de Lugo. Con esta nova iniciativa, a Deputación o que fai é continuar desenvolvendo actuacións diferenciais que reforcen a oferta turística da provincia e posicionen a este territorio, o Ancares e o Courel, como un destino turístico diferenciado, baseado na sustentabilidade e vinculado ao turismo de natureza e á ciencia cidadán. Coa val da certificación Observer, o plan continúa agora coa posta en marcha dunha rede profesional de turismo científico neste territorio. Contamos con que este formada por universidades, por xestores públicos, por administracións encargadas da planificación e deseño das políticas turísticas, por asociacións de empresas de turismo, por axencias de viaxe e todos os demais axentes sociais vinculados ao turismo científico neste territorio. Co fin de difundir este espazo que abrangue 16 concellos da provincia, realizouse un vídeo promocional dos seus valores naturais. É un turismo pois sostible, cuidadoso coa conservación dos recursos, que explica pois o territorio desde o punto de vista científico. A iniciativa inclúe un total de 10 accións diferenciadas, entre elas a guía digital de roteiros da ciencia. Son 6 temáticas científicas e máis de 50 puntos de interese explicados. Entón, é o que presentamos hoxe, se pode descargar na web da Deputación de Lugo, no apartado de turismo científico. Unha nova páxina web e unha aplicación cos itinerarios axudará os visitantes a percorrer as montañas de Ancares e o Courel.